Na súa filosofía de apoio ao deporte local, o xerente do camping Ría de Arousa, Manuel Domingo Rodríguez, embarcouse no patrocinio dun novo equipo de regatas. Na súa estrea ao longo deste verán non puido acadar mellores resultados, co triunfo en varias competicións e regatas a nivel autonómico. Xa nos tiñamos un seguimiento, porque a min particularmente gustan as regatas, entonces pois cando surgeu esta proposta, nos dimoslle para adiante e eles están cumplindo co seu objetivo, que é ganar premios e de alguna maneira poñer o nombre da Ría de Arousa pois no máis alto. Un destes triunfos máis destacados foi o primeiro posto acadado no trofeo Hotel Galatea Conservas Pescamar, disputado a finais de agosto, no que José Manuel Pombar logrou a vitoria na clase 2. Foi unha gran satisfacción porque me parece que era a primeira vez que se competía en este formato. Daqui, pois, felicitar a tripulación. Estes éxitos non fan máis que animar o equipo que ao longo deste mes de setembro xa leva participado en 5 competicións con moi bons resultados.